Moi bo día, amigos, amigas, moitísimas grazas por achegarvos hoxe aquí o día en que a Asociación Cultural Alexandre Bóveda conmemora na cidade da Coruña o Día da Galiza Mártir. Fai 8 anos que fomos capaces, logo de moito tempo esperando, de inaugurar este monumento a Alexandre Bóveda. E isto é o que recordamos cada día. É esa homenaxe aos que o diron todo, ata a súa vida, pero tamén aqueles que tuveron que fuxir, os exiliados, aqueles que quedaron aquí, agochados, a toda a xente represaliada polo fascismo. Lembramos, homenaxeamos, pero tamén queremos reivindicar o seu ideario, o que eles pensaban, os valores cívicos da democracia. Tamén ese amor profundo por Galiza. Para iso estamos hoxe aquí e contamos para comenzar con Mini e con Mero, eles que coa súa música, coa súa palabra, nos lembran tamén cada día o que somos e o que queremos ser. Moitísimas grazas. Paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, paran os bois e chove. E un bruar de navíos moi lonxanos estrolla o sono molgo na uva. Pero ti envolves tensabas de Milano e en sonos volves a escoitar a chuva. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, paran os bois e chove. Traguerán os camiños algún día a xente que levaron Deus é o mesmo. Suco vai, suco ven Xesús María, e toda cousa de pagar seu desmo. Desorraballando os prados como a sono, o tempo vai de parga pastoriza, vais enterrando suco a su tono. Un paso adiante e outro atrás, Galiza. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, paran os bois e chove. Paran os bois e chove.
rompen silencios cando os crimes non se acordan, cando no espantallo dormen paxaros da desmemoria. Por iso eu voulles contar, levando cousa con cousa, poñendo unha leve luz nun lugar de tanta sombra. Pero ano 36, ano de sangue e afronta, mártires da liberdade quedan tirados na foxa, e en agosto o 17 disparan armas traidoras contra de xente inocente. Caeu Alexandre Bóveda na Caeira en Pontevedra, un vencer triste da historia. Se rescatamos os feitos, non deixaremos que volva. A guerra civil encheunos a memoria de Foxas e o corazón de Baleiro. Foi unha victoria que non trouxo a paz, porque compre romper o silencio, recuperando esa, a súa voz necesaria de canto salía perdendo. Eran da Fronte Popular, anarquistas, republicanos, comunistas, galeguistas, sindicalistas, socialistas, nacionalistas ou insumisos á rebelión, ou inocentes inculpados polo dedo revirado, de delatores vengativos ou arribistas do novo mar. Militantes, todos eles, dun anceio común que exaltaba a dignidade humana e a dos povos. Querían dar creto a esperanza, esa que ainda hoxe semella que non chega. Eran voces generosos, defenderon o soño dun mundo mellor e máis feliz. Mais espigaron injusticias glorificando os abusos, conformando a tiranía para deixar todo oculto, tentando que o tempo borre o que o tempo ao fin descobre. Ninguén a culpa hoxe asume, os heredeiros da victoria van diante e van dicindo que botar máis leña ao lume. Mataron, martirizaron, escurecendo as auroras, enchendo a terra de sangue, de medo, loito e derrota. Os vencedores procuran impunes pechar as portas para negar a verdade, para anular a memoria. Venceron e ainda seguen administrando a victoria aqueles que ainda hoxe queren facer a noite máis longa. Perderon frente razón, pois a mentira se agocha. Mártires son o guieiro e o povo daralles gloria a tantos que un día soñaron unha Galiza máis nosa, pioneiros da liberdade. Serán lembrados con honra, serán lembrados con honra. A continuación, Cristina Díaz e Belén Núñez lerán o poema de Concha Blanco a Alexandre Bóveda. Alexandre Bóveda, de Concha Blanco. Micro.
Alexandre Bóveda de Non Concha se Blanca. oe! Tranquilidad. Oxe, venga. Alexandre Bóveda de Concha Blanco. Silencio, só silencio. Aquel día de verán, a luzada da noite quería ser eterna para non darlle paso a un amencer xélido. Silencio, só silencio. O aire non sopraba no monte da Caeira, nin soían os grilos, nin os corvos grallaban. Silencio, só silencio. A morte estaba á espreita aquel 17 de agosto de 1936. Só o fusil, a traizón, rachou o silencio. Alexandre, Oíuse. Aquel laio colectivo foi sacando das tebras tanta escuridade silenciada. De Xavier Queipo para Alexandre Bóveda lerá Ricardo Seixo e Augusto Reiro. Cubo de vidro, tambores e cornetas corpo a corpo nas rúas e os eirados. Polen en chamas, cinzas nos carreiros, luz entre poeiras e reflexos. Valente entre berros e disparos, valente entre resplandores fríos, valente na cidade espoliada e triste, estrelas na fronte e nas tempas cravos. Polen en chamas, cinzas nos carreiros. Un remuiño de excrementos, unha poeira de injustizas, un torbón de cinzas ao vento, un caimán de dentes afiados. Polen en chamas, cinzas nos carreiros. Abre o peito, valente, que aniñen pombas. Abre o peito, que canten as calandras. Abre o peito, que voen as xoaniñas. Abre o peito, valente, que naden escalos. Polen en chamas, cinzas nos carreiros. Estrelas na fronte e nas tempas cravos, mentre resó o estoupido dos osos, vítima dos verdugos con fusís armados, cubo de vidro, tambores e cornetas. Polen en chamas, cinzas nos carreiros. As pingas do sangue no verán da vila sementan mensaxes de amor cifradas. Abren espazos onde as pálpebras pechan, luz entre poeiras e reflexos. E se comenzábamos con Penélope, imos agora, en que non sexa un paso atrás, imos con toda a forza de irmáns, Miña Mero. Camiñan o meu rente moitos homes. Non os
coñece. Son mestranos. Pero aquí di que te alcontras a la lonxe, máis aló dos desertos e dos lagos, máis aló das sabanas e das illas, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas. Como mi irmão che fala, como mi irmão che fala. Se é tua a miña noite, se choran os meus ollos, o teu pranto, se os nosos sonhos son iguales, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas. Como mi irmão che fala, como mi irmão che fala. Por enriba de todas las fronteiras, por enriba de muros e valados, se os nosos verbos son iguales, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas. Como mi irmão che fala, Como mi irmão che fala. común temo la patria, común a loitambo, a miña mão che dou e mão de irmão, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. A continuación, no Aseixo, Cristina Díaz e Agus Torreiro lerán Pranto por Bóveda de Ricardo Seixo. Pranto por Bóveda. O meu corazón ten que chorar porque vaguas de sangue tinguiron o mar e os campos desta terra coa túa morte. O meu corazón ten que chorar mentres mira na raxeira suxeitos que fixeron da venganza loita ideolóxica. O meu corazón ten que chorar e a través do pranto gravar na pel desta terra o dereito á memoria. O meu corazón ten que chorar para negar de vaguas libres as libadas e ribeiras desta túa terra.
O meu corazón ten que chorar mentres haxa un só morto pola miña liberdade, denigrado, e o seu asasino vista a gravata. O meu corazón ten que chorar até o día en que no deón da xustiza ti, compañeiro Bóveda, recibas a honra de vida. A palabra do que é socio de honra da nosa Asociación Cultural Manuel María, lembranza de Alexandre Bóveda, na voz de Pili e Fina Parra. Ti eres lume vivo, acesa chama, roita irreversible de futuro, potente trebón que ve reclama, home do pobo, asoballado e puro. Eres a luz, o guieiro e a bandeira chantada nos cumes de Galiza. Eres a voz limpa e verdadeira, eres o pan, o viño e a ledicia. Oh Alexandre Bóveda, paixón nua, furacán potente desatado. Que exemplo foi a morte túa, que cantidade de amor sacrificado. Oh Alexandre Bóveda, meu irmão, pai desta patria triste, escura, invoco a Rosalía, Castelao, nomeo a vida túa noble e pura. Oh Alexandre Bóveda, semente, colleita fiel de lealdade. Se vive Galiza, a súa xente, a túa morte non pode ser verdade. Ricardo Seixo, a continuación, vai interpretar unha peza dedicada a Bóveda, que é da autoría de Casal, que foi director da nosa coral, da coral de Alexandre Bóveda. Bueno, lembrar que a letra desta peza é de Emilio Pita, e que foi multiplicada, como dixo María Xosé, por Xosé Casal. Ven a ser prácticamente unha estrea, porque no seu momento creo que montou a coral, pero non sei se cantou en alguna ocasión. Entón eu vou intentar achegarvos o contido desta peza Morte de Alexandre Bóveda. No prado malvazo da maña morte florecía, roxe albeira, ai que morreu a flor, polo albariño foi lanzal e ergueito, como un dolmen, como un branco penedo, ai que morreu a flor. Levan a Alexandre Bóveda, are ríos e landeiras, levan os bois da néboa, 4 son e 4 negros, levan a Alexandre Bóveda, are ríos e landeiras, al flor da neve nos párpados, a flor da lua nos beizos. Leva cantiga da terra desfollada polo vento,
leda cantigada terra desfollada polo vento, leda cantigada terra desfollada polo vento. Onde vai a flor das flores que foi do verde luceiro e van pillar as lelias brincando polos sendeiros. A rosa levou no mar, a luz o lago no vento. Onde vai a flor da terra que foi do verde luceiro? Onde vai a flor das flores que foi do verde luceiro e van pillar as lelias brincando polos sendeiros. A rosa levou no mar, a luz o lago no vento. Onde vai a flor da terra que foi do verde luceiro? Ai que morreu a flor. Imos concluir a lectura de poemas co que hoxe nos fixeron gozar aquí as xentes da Asociación de Veciños e Veciñas da Agra. Imos concluir, decía, un poema de Neira Vilas, Alexandre Bóveda, que lerá Fina Parra e Chus Piñeiro. Oureo do mar, escuma na crista branca das ondas. Orballo de amañecida, mollando o coiro das botas daqueles guardias de asalto, monicreques con pistola, que cumprindo o pé da letra, mataron a Alexandre Bóveda. O crime foi na Caeira, cando as primeiras raiolas tinguían de luz o día e de loito a nosa historia, tras do estoiro dos fusís con laio de chumbo e pólvora. O 17 de agosto do 36, data moura, marchábase un corazón e con el Galicia toda. O mártir pechou os ollos, a patria ficou na sombra. Pontevedra, amor e vida, cruz e martirio. Na cova non hai osos de cadáver, hai luz, semente que agroma, hai o exemplo inmorrente dunha paixón, dunha loita. Hai un facho que nos guía, hai unha alba de gloria, unha voz e unha consigna que berra: Galicia é nosa. Compañeiro, ti anunciaches novos días, novas roldas, novos rumbos e deberes e moitas obrigas novas. Ti és a nosa bandeira, símbolo, divisa, antorcha. Contigo imos avanzando, irmán Alexandre Bóveda. A continuación, o presidente da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, Xosé Manuel Sánchez Rey, dirixirá vos unhas palabras.
Amigas, amigos, obrigado pola vosa presenza neste acto de homenaxe e de reivindicación. No presente ano de 2016 conmemórase o centenario das Irmandades da Fala. Tamén se celebran os 80 anos da aprobación plebiscitaria do Estatuto de Autonomía para Galiza. E ao tempo, lembramos que hai 8 décadas que Alexandre Bóveda foi asesinado por defender desde a legalidade democrática ese mesmo estatuto, e igualmente os valores do benestar, da igualdade e da soberanía para a súa patria, que derivaban dese documento. Sen sairmos de datas e datos, festexamos tamén os primeiros 40 anos de existencia da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, cunha serie de actos que comezou en outubro de 2015 e que se prolongarán até os anos finais de 2016. E por último, non se pode deixar de lado que a festa da lingua e da literatura que foi e que continúa a ser conmemorada por todo o país na figura de Manuel María, un dos socios de honra da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, o cal, como é sabido, mantivo unha moito activa colaboración coa entidade que teño a honra de presidir a partir do momento en que Saleta e el decidiron vir morar a esta cidade. Está a se verificar, por tanto, este ano de 2016 intenso en celebracións e festexos, uns organizados pola propia agrupación e outros ideados en colaboración con diversos colectivos. Nese sentido, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, seguindo os pasos da mellor tradición galeguista e nacionalista xa de fundación das Irmandades da Fala, ten abertas as portas a toda aquela xente que ama a cultura galega, a lingua galega, a música galega, a literatura galega ou a arte galega. Ten tamén os posibles de par en par as persoas que acreditan nos valores do asociacionismo cultural de base, nos dereitos da muller, no dereito a vivirmos e a traballarmos na nosa terra ou no potencial económico do noso povo. A entrada continúa aberta para todas as mulleres e homes que, sen se deixaren engaiolar con falsas promesas foráneas, pensan que a solución aos problemas de Galiza non pode provir de fora, máis de nós propios. Prova de todo isto e a longa trayectoria de colaboración con diversas entidades que se teñen preocupado dunha maneira ou doutra por algúns deses valores que alicerzan, por firmeza dos canteiros tradicionais, a ideoloxía da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda. Pensemos, poñamos por caso, na cooperación con Amnistía Internacional, a DEGA, a SPG, Deputación da Coruña, Facultade de Filoloxía da Universidade da Coruña, Mesa pola Normalización Lingüística, Milomes, etc. Nese sentido, non querería deixar de citar aquí a produtiva e enriquecedora colaboración coa Asociación Vecinal Largo do Orzán, entidade amiga que hoxe está presente neste homenaxe a Bóveda e os mártires da Galiza, colaborando a través do seu grupo de recitados e tamén mediante a poderosa e manancial voz de Ricardo Seixo, o presidente da asociación. É o momento, por tanto, de unirmos forzas para que o proxecto cultural e político de Alexandre Bóveda, Ángel Casal, María Miramontes, Pedro Galán Calvete, Elvira Bau Maceiras, Xaime Quintanilla, Castelao, Moncho Reboiras e outras moitas persoas consiga de vez as cotas de benestar, progreso e soberanía para a Galiza. Porén, a meu ver, non é o tempo para a dúbida mentre esa ondiña pequena que narteixo chama recuxía e que dá uns centímetros por riba do aceite na praia, producindo nos primeiros instantes a sensación de ser unha grande onda con moita forza para os poucos segundos aparecer. E tampouco é o tempo para aqueles proxectos que tentan acabar conscientemente cun edificio aínda non concluído, ni moito menos para aquelas xentes que ontes se declaraban firmes amantes do país e que agora ninguén sabe o que son, nin aínda para aqueles homes e mulleres que se apuntan rapidamente a calquera cabalo gañador foráneo, dando unha casa de mostras de ter unha ferida. Canta soberba, que pouco amor o que representa o traballo de máis de 100 anos, que efémera vontade de construcción nacional, que vergoña deben de ter. Por iso, máis que nunca, nos tempos de confusión, non compre levantarnos a bandeira de memoria de 60, 80 e 40 anos mediante a rugurenta forza do exemplo de Alexandre Bóveda, que representa todas aquelas persoas que por defenderen a legalidade, a súa patria, a democracia ou o dereito á soberanía do povo galego acabaron sendo fusiladas, torturadas, brutalmente seccionadas ou privadas de liberdade. A parafrasearmos o título do recente e interesante libro de José Ramón Hermida Milán, Bóveda sintetiza todos os mortos por amor á terra. Mais Alexandre Bóveda simboliza tamén esas mulleres que tiveron a infortuna de saberen que os seus compañeiros, fillos, irmãos ou pais foran asesinados a partir do verán de 1936 contra os escuros valos dos cuartéis, nas súbidas gabias dos camiños ou nos cómoros dos campos, ficando así soas perante unha vida hostil.
e non me cabe dúbida de que o ilustre nacionalista e economista erguería outro sí a bandeira da reivindicación e da xustiza para aquelas galegas que foron sometidas a todo tipo de barbarie de xénero, maltratadas, violadas ou silenciadas únicamente por seren compañeiras, irmás ou fillas deses homes paseados. Bóveda informa, así pois, o ícone dos nosos mártires, o símbolo dos nosos mártires, e a garantía de que este país pode nortear el propio o seu destino. Porque un país capaz de orientar o seu futuro sen decisións foráneas, ni con casamentos experimentais de última hora, é unha nación capaz de dignificar e recuperar todas esas persoas represaliadas para a memoria colectiva. E tamén é quen de recuperar e dignificar a súa propia lingua, de evidenciar e proxectar internacionalmente as súas propias manifestacións culturais e de sentir orgulloso da súa idiosincrasia como pobo diferenciado. Que nación do mundo non fachendaría a tradición musical de Galiza, por exemplo, o seu altísimo número de melodías, uns cantos villeiros, aínda se hoxe descoñece? Que pobo non presuniría de a súa lingua ter producido unha das literaturas internacionalmente máis admiradas e relevantes de Idade Media do mundo occidental? En esta liña, que nación non estaría orgullosa de ser o territorio onde naceu unha das linguas máis faladas do mundo? Que país non querería para sí unha escritora cal Rosalía de Castro ou tamén como o noso socio de honra Manuel María? Na agrupación cultural Alexandre Bóveda somos cientes de que este proceso é lento e de que os pasos que se deben dar van para o longo. Non é carreira que se deba nin que se poida gañar nunha única etapa, non só estalo do sete da famosa Muñeira lucense. Téndese a conseguir o pasar do tempo, creando conciencia do país. Tamén non ignoramos que ese camiño non pode desenvolverse isoladamente, mas a carón dunha estrategia nacional que no plano político, combinado co lingüístico e cultural, defenda e promocione debidamente o país, afastándose de propostas pseudo-progresistas que, baixo un disfarce de modernidade, só traballan no fondo para o sistema neoliberal que tanto dano nos leva a causar. Nese camiño arrítmico, mas incesante, con total certeza, nese vieiro retorto, máis de destino ben conhecido, nesa brea que comezou a ser transitada xa polos ilustrados cientistas Sobreira e Sarmiento, os primeiros 40 anos de vida da agrupación cultural Alexandre Bóveda, que celebramos neste 2016, son sinónimos da defensa e reivindicación da figura do excelso nacionalista, ben como igualmente ilustran un inquebrantable compromiso coa cultura e coa lingua galegas da entidade que preside. Que o legado de Alexandre Bóveda e de todas as persoas boas e generosas do país coaxuven na recuperación da nosa memoria colectiva como pobo e no avanzo, sen retrocesos, do proxecto que el e todas as xentes na verdade comprometidas co progreso social e nacional do país fixeron para a nosa patria. Mais nada e moito obrigado. Convidamos vos agora que poñamos as flores diante do monumento a Alexandre Bóveda e remataremos co himno nacional. E antes de rematar, lembrarvos que tamén na comarca, en Oleiros, o Bloque Nacionalista Galego de Oleiros, o día 16 ás 8 da tarde en Nos fai un homenaxe ás persoas represaliadas, e o día 17 en Pontevedra, na Caíra pola mañá, en Pontevedra pola tarde tamén haberá actos de homenaxe ás persoas que tanto loitaron polos valores da democracia e que tanto loitaron por este país e que deixaron en moitas ocasións a súa vida. Moitísimas gracias por achegarvos hoxe aquí, moitísimas gracias especialmente tamén a min e a Mero, que nos axudarán a que o noso himno nacional resoe con moita máis forza. Mirade pa aquí, mirade pa aquí, mirade pa aquí. Erguete a Galicia, llámate os teus fillos, erguete e escoita o fumo.